Bueno, boas tardes a todas e a todos. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí para escoitar, para falar, para compartir experiencias arredor do traballo do comisariado. Non quería comezar sen antes tamén facer varios agradecementos. O primeiro, evidentemente, tamén a Quintana Martelo, a felicitalo polo seu traballo ao longo destes anos, por esa renuncia ao seu propio tempo como artista, como creador, para dedicalo ao Consello da Cultura, a fomentar actividades que un pouco dinamizasen o tema da arte dentro do Consello e mesmo por incluirme tamén dentro da sección de artes visuais. Eu xa levo varios anos e para min a verdade é que foi e está sendo unha experiencia fantástica por a xente que se coñece no camiño e por poder tamén aportar un pequeno grande de area a todo o que é o contexto artístico. Tamén quero agradecer a propia sección de artes visuais, nomeadamente a Paula, porque me dera a oportunidade un pouco de poñer aquí sobre a mesa unha serie de circunstancias arredor do comisariado, dese labor un tanto escuro, por así decirlo, un tanto camuflado en relación a outro tipo de axentes da arte e que precisamente penso que este tipo de xornadas, este tipo de encontro son moi necesarios para que entre todos sexamos quen un pouco de coñecer a figura do comisariado, cal é o seu labor, que é o que fai realmente un comisario, o que fixo ata o momento e o que pode chegar a facer. O que eu me propoño con esta conversa, por un lado, é descifrar esa figura un tanto extraña do comisario, do curador, e que o propio dicionario define como a persoa encargada da conservación e supervisión de bens artísticos ou culturais, especialmente para a súa eventual exhibición, e, ademais diso, propoñer unha paisaxe para a conversa seguinte, que penso que é o realmente interesante, e ímolo ver ao longo da miña charla, que o que realmente podemos coñecer do comisariado é a través da experiencia e do traballo doutros comisarios. O título que lle puxen a charla, o comisariado, misterios e desvelos, ven dado por esas dúas palabras. En primeiro lugar, misterios, porque penso que é unha profesión un tanto confusa nas súas accións, na visión que se ten dela dende fora do sector, e que sempre se toma con certas cautelas precisamente por non ter moi claro cal é a función ou o traballo, e que xa parte un pouco desa propia palabra comisario, que sempre a xente que non está un pouco metida no mundo da arte sempre a vincula con outros sectores da sociedade e asusta un pouco. De feito, eu adoito facer moitas visitas con escolares e con asociacións e sempre que falas de comisario parece que te están buscando que teñas unha placa ou algo que te identifique de alguna maneira. E a outra palabra, desvelos, alude un pouco aos esforzos e aos traballos do comisariado por materializar o seu facer dunha maneira eficaz que moitas veces as máis delas depende non só del, senón de outros axentes tan diversos como inesperados en canto ás súas respostas. Falamos de artistas, evidentemente, pero tamén de políticos, de representantes de institucións públicas ou privadas, de xente dedicada á montaxe, aos seguros, ao transporte, imprentas, diseñadores gráficos. Estamos, polo tanto, fronte a un territorio de areas movedizas no que mesmo compoñer este discurso que estou facendo ou tentar materializar unha proposta sobre ese labor non é sinxelo, pero sí revelador do que supón a figura do comisario artístico, xerando dúbidas e desconfianzas aínda de maior intensidade se falamos do que será o contexto no que nos moveremos
ou da contemporaneidade creativa e expositiva. Tentar buscar algún tipo de monografía, manual ou publicación referida a este aspecto da arte é prácticamente imposible ou, cando menos, tremendamente complexo. Si que abundan noutros contextos, como o anglosaxón ou mesmo o latinoamericano, probablemente máis habituados a procesos de reflexión sobre diferentes aspectos da arte. Mentres que aquí é complicado atopar algo máis alá de pequenos parágrafos en publicacións generalistas sobre arte en España en momentos puntuais, catálogos con textos autorreferenciais ou revistas. Se tomamos un punto de comezo para este percorrido polo artístico e máis polo miúdo, polo comisariado, este será evidentemente o da transición. Ese momento de transformación da sociedade que fixo da cultura e da súa valoración parte do correcto desenvolvemento democrático da sociedade. Nos anos 80 activáronse toda unha serie de políticas ou medidas culturais nun Estado como o noso, de carácter autonómico, que mantén sempre esa tensión entre unha dinámica nacional, estatal, nomeadamente centrada no contexto madrileño, e outra máis identitaria de cada comunidade autónoma. Nos anos 80 podemos dividir dous momentos, diferenciar dous momentos, un entre 1982 e 1986, co primeiro goberno socialista, no que a inversión en cultura medrou un 68%, co cal xa nos dá un pouco a medida de onde viñamos, e no que se crearon tres grandes infraestructuras culturais, como o PEACE, o Programa de Acción Estatal no Estranxeiro, a Feira Arco e o CARS, o Centro de Arte Reina Sofía, que 2 anos despois convertiríase no Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía. E un segundo momento, vencellado á chegada de fondos estruturais procedentes da Unión Europea que se destinaron en gran medida a accións culturais na Expo de Sevilla do 92, os mesmo os Xogos Olímpicos e a capitalidade cultural de Madrid tamén dese mesmo ano, no cal quedou establecido ese gran triángulo da arte que conforman o Museo do Prado, o Thyssen e o Reina Sofía. Foron anos dun crecemento e creación de museos e centros de arte moderna e contemporánea como non tiveran lugar ata o momento. Un informe do Ministerio de Cultura realizado en 1985 falaba de que só un 10% dos usuarios de cultura adicaban ese tempo da cultura a visita a museos ou exposicións. En Madrid, Barcelona, Navarro, Baleares, esa porcentaxe medraba ata un 23%, pero autonomías como Andalucía ou Galicia aínda estaban ben por debaixo dese 10%. É un tempo tamén de creación de diferentes institucións, de coleccións, xunto aos museos. Tamén as entidades financeiras apostaban pola arte como un reforzo de marca, de proxección social, de sensibilidade, pero, por suposto, tamén coa procura de beneficios fiscais na compra de arte e de creación de coleccións. Pero é evidente que sí que tiveron un papel importante dende este momento no contexto artístico coa creación de grandes coleccións e a activación do mercado da arte. Un exemplo moi evidente o da La Caixa en Cataluña, que mesmo foi un axente que impulsou a propia creación do MACBA, do Museo de Arte Contemporánea de Barcelona, en 1995. En Galicia tamén temos o exemplo das caixas de aforros, a antigas caixa de aforros de Coruña, a de Vigo, Ourense e a de Pontevedra, ian facendo as súas coleccións, as súas exposicións e publicacións, e todo ese proceso de fusión que o cambiou todo ata ter a fundación que temos agora. Isto simplemente é dar un contexto xeral, porque vai haber outra xornada dedicada ás institucións, entón tampouco me vou a meter moi a fondo neste campo. Pero sí que dar conta deste proceso de ebullición dos anos 80 e anos 90, nos cales se crearon institucións como o Canal de Isabel II en 1977, o Museo Artalecu de San Sebastián nese mesmo ano, o Iván de Valencia en 1979, a Fundación Mafre, o Centro de Arte Moderna de Las Palmas, a Fundación Tapies, a Sala Recalde de Bilbao, a Fundación César Manrique de Lanzarote en 1992, e un ano despois, en Compostela, sería a inauguración de apertura do Centro Galega de
de Arte Contemporánea, quedando para uns anos máis tarde en Vigo, no ano 2002, o marco. Tamén os centros de estudios viviron unha especie de revolución en canto ao contexto artístico. En 1990 se crea en Pontevedra a Facultade de Belas Artes. En 1992, na Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago de Compostela, incorpórase un novo plan de estudios que vai a diferenciar en tres grandes ramas os estudios que se facían dun xeito unitario na facultade, creándose as licenciaturas de Xeografía, Historia e Historia de Arte. E se mantiñan citas como a Bienal de Arte de Pontevedra, que nacera en 1969 cun carácter regional, no ano 71 carácter nacional e no ano 74 como Bienal Internacional de Arte, manténdose ininterrumpidamente ata o ano 2010, na cal se deixa de facer, e xustamente recuperada de cara a este ano 2025, na cal se vai a volver a celebrar a Bienal de Arte de Pontevedra. O tecido artístico galego, pois evidentemente ao longo destes anos tamén vai a impulsar todo o que ten que ver coa arte contemporánea, en maior ou menor medida, institucións como o Museo de Pontevedra, o Museo de Lugo, o Museo de Belas Artes da Coruña, o xa desaparecido Macuf, o Centro Torrente Ballester de Ferrol, o Centro Cultural Marcos Valcárcel, a Fundación RAC de Pontevedra ou a Fundación Didac de Compostela. As galerías de arte tamén van a vivir diferentes momentos de maior ou menor presenza nas nosas vilas, e que nestes momentos sí parece querer recompoñerse dun xeito, pois penso que moi meritorio, coa Asociación de Galerías de Arte Contemporánea de Galicia, que reúne a 9 galerías de diferentes cidades de Galicia, cunha programación que arrincou fai unhas semanas dun xeito común, nunha mesma data, e promovendo actividades conxuntas, que penso que é un camiño interesante para consolidar ese traballo tan importante das galerías de arte. Eses anos 80 viñeron tamén a significar a presenza da figura do comisario, que tomaba un protagonismo que ata agora non tiña. Nomes como os de Javier Oliveros, Fernando Castro Flórez, Francisco Rivas, Rosa Olivares, Gloria Moure tiñan no noso contexto galego nomes máis cercanos á nosa identidade, como os de Antón Castro, Miguel Fernández Cid, Rosario Sarmiento, Xosé Carlos Valle Pérez, José Manuel García Iglesias, Mercedes Rozas, Marisa Sobrino, por citar só algúns, quedando outros nomes no tinteiro do esquecemento. Dende a experiencia de varios deles, xunto a de novas voces e sensibilidades, é dende a que vou a falar a partir deste momento. Porque esas áreas movedizas das que falaba ao comezo só se estabilizan como un firme chan dende a experiencia. Estamos ante unha profesión puramente experiencial, na que ninguén estudia para ser comisario, senón que a ese traballo se chega dende diversas seleccións formativas e a través da conexión con diferentes axentes aos que chegar, máis que dende esa formación, dende a aproximación a centros artísticos, onde se activa a curiosidade ou expectación polo feito de organizar, de artellar un discurso propio dende o artístico. Referíme antes á escaseza de manuais relacionados coa experiencia curatorial, é certo, pero sí que hai un volumen que lle recomendo dende este momento como a mellor maneira de coñecer a realidade actual do sector, que eu non coñecía, pero na procura de materiais, dende hai unhas semanas para propoñer, para organizar esta palestra, pois din con el, e realmente foi unha bendición porque me aclarou moito como tiña que facer esta proposta. O libro este que teño aquí, desde lo curatorial, conversaciones, experiencias e afectos, un libro que fala dende esa experiencia curatorial da que eu falaba antes, e que este libro visualizou en min como o mellor xeito de amosala, e a través dos demais e as súas experiencias. Estamos ante un libro coordinado por Juan Canela e Ángel Calvo Ulloa, no que realizan un número moi importante de entrevistas, creo que son 23, a comisarios de diferentes latitudes e contextos, e que completan cunha serie de reflexións propias moi interesantes sobre diversos aspectos do comisariado e que van intercalando en cada grupo, en cada bloque de entrevistas. Ambos autores, para que non os coñeza, formáronse na Facultade de Xeografía e Historia de Compostela en Historia da Arte, o que nos dá tamén esa mirada dende o noso cara ao exterior e a necesidade de buscar respostas fora para tentar explicar a nosa realidade que, como poderemos ver, non é tan diferente da dos demais.
O libro é moi revelador sobre o comisariado, sobre a formación dos seus protagonistas, o desenvolvemento do seu traballo e a súa propia definición do que eles mesmos asumen como facer un comisariado. E se algo permite comprobar despois dunhas poucas páxinas é que eses misterios e desvelos son comuns a todos eles e que con independencia do seu lugar de orixe, do seu centro de formación académica, todos eles, todos nós, podemos dicir, compartimos problemáticas comuns. Así que debemos esquecer ese lamento tan propio no noso como un territorio sempre cheo de negatividade. Falaba antes da académica ascendencia galega de Ángel Calvo de Juan Canela, o primeiro galego, o segundo sevillano, que non coincidiron presencialmente nesa mesma facultade, pero sí que, como fixemos outros moitos que tamén acabamos realizando labores de comisariado, detectamos nela a ausencia de materias para tomar o camiño do comisariado e a falla nas humanidades de estudios prácticos sobre o contexto profesional da arte e como vencellarse a él. Botando de menos encontros con artistas, a ausencia de participación en talleres, obradoiros, e mesmo o uso de linguas para achegarse a outras realidades artísticas. A formación e a práctica no comisariado, polo tanto, ten moito de intuición, de modelar un mesmo seu propio itinerario que ten unha gran aportación da conexión con diferentes ecosistemas artísticos que seguro que en cada un de nós podemos nomear como importantes para afrontar ese camiño no que estamos agora mesmo. É certo que para moitos dos formados ou establecidos en Compostela na súa contorna o CEGAC, o seu programa expositivo, a súa biblioteca, a conexión con diferentes profesionais que ali desenvolveron e desenvolven o seu traballo, foi esencial. Para outros, para moitos dos protagonistas deste libro, serían e foron outros espazos, tanto da nosa xeografía como de fora dela. Iso vémolo tamén no libro como cada un dos territorios ten o seu contexto formativo lonxe do académico. O Iván en Valencia, o MAPA en Barcelona, o Museo de Belas Artes en Bilbao. Foron unha prolongación atinada dos estudios académicos e sinalaba unha pista de aterraxe e despegue para os futuros comisarios. Os anos pasaron e actualmente nos diferentes plans de estudio, a raíz do Plan Bolonia, sí que se incluíron novas materias máis ligadas ao que acontece no exterior da aula. E así, no grao de Historia da Arte, hai dúas asignaturas, Mercado da Arte e Xestión de Coleccións e Museoloxía e Museografía, nas que, como me comenta o ex-decano Joan Monterroso, tamén se fala de comisariado, quen tamén me apunta que ata este ano existía un máster moi demandado, con 150 peticións de alumnado para só 30 plazas, sobre xestión de patrimonio artístico e arquitectónico, mercado da arte e museos, cunha parte adicada especificamente a proxectos expositivos e comisariado. Un cambio de política da facultade do propio departamento ven a sustituir o vindeiro curso por outro máster que se chamará Xestión de Arte e Patrimonio Cultural, onde de novo aparece esa materia de comisariado que atenderá a cuestións de comisariado, tamén vencellado a arte de carácter máis histórica, e non só contemporáneo, como se pensa moitas veces en relación ao comisariado. Se imos á Facultade de Belas Artes de Pontevedra, o actual decano, Xosé Manuel Buxán, nos fala de incorporación dende o Plan Bolonia tamén dunha materia optativa que se imparte nun cuatrimestre en cuarto curso, que el mesmo considera como imprescindible, porque cada vez máis os nosos artistas son curadores ou curadoras, traballan en crítica e en xornalismo cultural. É algo que cada vez está máis normalizado nas facultades de Belas Artes, pero que antes delegábamos moito nos estudios de Historia da Arte, e que lle permite ao artista tamén achegarse a unha parte moi implicada no seu propio traballo. Se nos trasladamos a Lugo, a Facultade de Humanidades, no seu grao de xestión cultural, sí que unha atopa unha serie de asignaturas que, sen coñecer os seus contidos polo miúdo, sí que polos seus títulos amosan un vieiro que lle gustaría máis aos nosos protagonistas do Libro Verde. Materias como linguaxe e cultura, socioloxía da cultura, TIC aplicadas aos procesos de comunicación cultural, inglés para usos profesionais 1 e 2, crítica da cultura, marco legal para a xestión cultural, industrias culturais e creativas, políticas culturais, análise de datos para a xestión cultural, museos e exposicións, cibercultura, redes sociais e audiencias activas. En definitiva, semella un plan de estudios ben interesante para a práctica curatorial hoxe en día.
En canto ao traballo de comisariado, é fundamental, e aí todos estamos de acordo, a relación co artista ou os artistas, o ser quen de xerar espazos e contextos para o desenvolvemento de proxectos da mellor maneira posible coa xeración dos recursos precisos. Hoxe nos atopamos cunha figura, a de comisario, en permanente estado de indefinición, cunha forte carga de precarización do espazo no que nos movemos e coa necesidade de reformular o papel do curador. Pero, de onde vimos? Paréceme interesante neste punto buscar a palabra de varios deses comisarios que levan varias décadas realizando ese labor, en moitos casos abrindo camiños, e quixen facer dun modo similar ao que Ángel Calvo e Juan Canela propoñen no seu libro para ver como evolucionou o contexto artístico no que desenvolvemos o noso traballo. Para iso puxeme en contacto con Antón Castro, Miguel Fernández Cid, Rosario Sarmiento e Xosé Manuel Buxán, todos eles comisarios cunha longa traxectoria, non vou nomear os seus currículos, algúns directores de centros culturais, outras como Rosario Sarmiento, director dunha fundación, Xosé Manuel Buxán e o decano de Belas Artes tamén cunha experiencia expositiva longa, e Antón Castro tamén cunha longuísima experiencia no campo de exposicións e que vai ser precisamente tamén o comisario da Bienal de Arte de Pontevedra do ano que ven, non? Os tres primeiros comezaron nos anos 80 o seu labor de comisariado, Xosé Manuel Buxán xa nos anos 90, e plantexeille unha serie de preguntas das que só seleccionei 5 para traer aquí a esta conversa, para que non se alongue demasiado. Esas 5 cuestións foron as seguintes: cal é a súa definición de comisariado ou como explicaría ese traballo? Cal era a súa percepción no sistema artístico da función dun comisario? Déficits na práctica curatorial antes e hoxe? Como é o seu traballo cos artistas? E a relación coas institucións e se recoñece a valoración precisa do seu traballo, non? A primeira delas, a de cal é a súa definición de comisariado, como explicaría ese traballo, Antón Castro me responde que despois de case 50 anos de comisariado e unhas 200 exposicións feitas, entendo como un relato. Un comisario funde o labor de escritor e artista, porque conta unha historia e construe un espazo tendo en conta os valores visuais como a composición, a luz, a cor. En localidades e territorios pequenos, e Galicia é un exemplo, son unha porcentaxe pequena de interesados e artistas o entenden así. De feito, é un problema coa maioría dos artistas que non entenden que cando ti estás facendo un comisariado estás pintando o teu cadro, facendo a tua escultura, o teu vídeo ou instalación. Xamais me permitín dicirlle a un artista como tiña que facer a súa obra. Sin embargo, un artista quere intervir no teu relato pensando que el debe ser un dos protagonistas da tua historia. Miguel Fernández Cid nos comenta: o traballo dun comisario artístico consiste en, a partir dunha idea propia ou allea, preparar un proxecto, razoalo e defendelo, tanto teóricamente como na práctica, seleccionando os artistas, obras e obxectos que se consideren esenciais para que se perciba a intención proposta e o xeito de mostralo. Rosario Sarmiento comenta: é o resultado dun proxecto de estudio, investigación ou análise sobre un concepto, idea, un artista ou un colectivo, que ten que gustar ao público buscando armar un relato coherente, que conte algo e que sexa accesible ao público, ao que está dirixido. Isto último, que parece algo sinxelo, a min pareceme esencial. Ese chegar ao público penso que é fundamental. E Xosé Manuel Buxán o define así: eu entendo como unha autoría na que ti propós unha idea, un concepto, unha historia e construes algo arredor diso. O comisariado é unha autoría, unha compilación dun autor ou autores, pero sendo ti o creador dun relato posible. A segunda pregunta sobre a súa percepción no sistema artístico cando comenzaron ese traballo de comisariado, Antón Castro nos responde que simplemente era un seleccionador de artistas e obras que se colgaban aleatoriamente nun muro ou se expoñían nun espazo. Hai case 50 anos traíamos aínda o taladro da casa, ás veces descargábamos o camión que traían as obras. Nos últimos anos mudaron moito as cousas. Miguel Fernández Cid comenta que fora das escasas institucións centradas na arte contemporánea entón activas, o comisario propoñía un proxecto a unha institución pública ou se contrataba para organizar unha actividade.
Dende a iniciativa privada, ao comisario requeríaselle como intermediario polos seus coñecementos e recoñecemento. Non había estudios nin normas, polo que a aprendizaxe era bastante persoal e, sinceramente, primaba bastante a voluntariedade. Rosario Sarmiento opina que non era moi diferente do que podemos entender agora. Nos 80, coa renovación das artes plásticas, coa irrupción de Atlántica, pode ser que houbera unha sensación de comisarios estrela, que aínda os hai hoxe, pero bastante menos. Fora diso, non é moi diferente, como responsable último xerador dunha visión sobre un artista, un colectivo ou unha temática e dun catálogo. E falo do catálogo porque me parece moi importante. Hai unha cousa que eu entendo sempre fundamental antes e agora, é que os proxectos expositivos teñen que ter unha plasmación práctica nun catálogo. Dado o carácter efémero da exposición, esta publicación é fundamental e debe estar feito ao principio da mostra, como parte dese traballo de investigación que temos que facer os comisarios. Xosé Manuel Buxán opina que hoxe en día se repensarían moitas cousas das que se facían no meu comezo, como que non existía orzamentos para pagarlle aos artistas, algo que hoxe non podería ser. O que si sabía era un pagamento pola produción de obra e a realización dun catálogo. En canto aos déficits na práctica curatorial, Antón Castro contesta que depende dos lugares, cidades ou países onde se fagan as exposicións. Cando se traballa unha mostra de tese con artistas actuais, o problema sigo atopando nos artistas locais ou próximos. Isto non cambiou respecto ao que dicía na primeira pregunta. Non é xeral, senón é a incomprensión duns poucos. Os políticos evolucionaron moitísimo, moitísimo máis que certos artistas. Cuestión de cultura e de conciencia crítica. E logo debemos pensar que unha mostra, se se concibe ben, ten que visibilizarse e venderse. Senón, non existe. Hai que traballar mellor os medios de comunicación. Unha mostra ten que incidir na localidade na que se faga. Cun efecto multiplicativo na economía, ten que ter sempre un efecto de retorno. Miguel Fernández Cid fala que sempre se botaban en falla cousas. Dende logo, todo era bastante precario, sobre todo cando xurdían inconvintes inesperados e o descoñecemento dos sistemas das administracións non axudaba. Pero o trato era máis directo. Cos anos e a profesionalización do medio gañas en seguridade, pero quizáis se perde frescura. En todo, non só no comisariado. Todo agora é máis previsible, se coñeces unhas claves sinxelas de controlar. Rosario Sarmiento falaría de atoparse naqueles momentos coa falla de visión por parte de institucións a hora de activar diferentes proxectos que eu pensaba tiñan un certo interese, eran factibles leválos adiantes, pero que non chegaron a facerse e logo co tempo ves que si eran útiles e se antes non se fixeron, logo ves que sí que se fan anos despois. Xosé Manuel Buxán fala de que había e hai déficits. Eu o vexo sobre todo nesa produción en entidades máis pequenas, como nos concellos, onde en moitos casos non se atende a ese pago aos artistas, a publicación dun catálogo cuidado con ISBN, depósito legal, pago aos autores dos textos, pero sobre todo a ausencia de protocolos. Cada ano fago un exercicio cos alumnos desa materia de comisariado na facultade e os propios alumnos les chama moita atención a falla de información nas webs de moitas institucións dedicadas ao ámbito artístico, no que notan estes alumnos son a ausencia de moitos datos sobre o seu labor, o staff, as publicacións, en definitiva, sobre o seu propio traballo. Sobre como é o traballo cos artistas, Antón Castro comenta que sempre, como na última mostra que estou a facer, refírese á Bienal de Arte de Pontevedra, se é unha colectiva, construo un relato, é dicir, a miña obra, a miña tese, e logo selecciono autores e obras específicas ou pactamos producións ad hoc cos mesmos artistas. Iso é o que estamos a facer na Bienal de Arte co título de Volver a ser humanos. Se se trata de individuais, pacto co artista un aspecto definitorio da súa obra. Se a mostra é parcial e se é antolóxica, construímos o relato a partir dunha idea do proxecto total, algo que perfila a súa identidade na diacronía da súa aventura. Miguel Fernández Cid di que sempre me sentín un intermediario afortunado. Se o artista está vivo, da conversación entre comisariado e artista xorde un proxecto e os obxectivos que deben facerse comuns. A sinceridade volve a ser clave. Eu sempre digo que hai que buscar a excelencia, pero tento dicir o que penso que se pode acadar e o modo de alcanzalo. Se traballas nunha institución, debes propoñer claramente dende o principio os medios dos que dispós, como punto de partido.
pero sempre buscar máis, tentar que se fagan realidade os desexos e soños do artista. Rosario Sarmiento nos comenta que sempre entendín o comisariado como alguén que ten que ter moi en conta ao artista co que traballo. E sempre o percibín como algo moi positivo. A túa visión, o teu criterio sobre a súa obra e vida, sí, pero ten que haber unha comunicación total coa outra parte para que se identifique con esa acción. E aí estou en contra desa idea do comisario estrela. Nós temos que traballar en equipo, non por riba do propio artista. José Manuel Buxán di que iso vai en función das diferentes propostas. Hai nas máis sinxelas, a partir de obras xa coñecidas, que interesan para construir un relato, e hai outras veces na que se construe a peza ou pezas en función do proxecto. A implicación artista e comisario ás veces é maior, nese caso por iso de estar creando a vez, e outras, cando se afronta dende o xa feito, é menos complexo intelectualmente, cada unha cos seus tempos en función da institución. E, por último, sobre a relación coas institucións, Antón Castro opina que traballei con diferentes ministerios en España, Francia, Italia, coa Xunta, con diferentes concellos e mesmo agora coa Deputación de Pontevedra. O trato e o respecto foron sempre exemplares e exquisitos. Cando organicei exposicións tiven máis problemas cos artistas non seleccionados que coas institucións. Hoxe o traballo de comisario valórase tanto por parte dos políticos como dos artistas e mesmo os críticos e o público en xeral. Cando un fai unha exposición, debería ter a sensación dun escritor cando acaba de presentar o seu libro. Esa debería ser a sensación. Miguel Fernández Cid opina que, como é lóxico, sempre depende dos interlocutores. Un debe pedir claridade, pero tamén estar disposto a explicar ben os proxectos. A min gústame a claridade. Se hai confianza, adiante. En caso contrario, un se aparta. Sempre hai vida e proxectos pendentes. Normalmente, dentro do sector artístico, se lle bota a culpa dos proxectos que non funcionan ou se interrompen ao sector público, ao político. En moitas ocasións, sin embargo, os obstáculos saen de dentro. E moitos directores de museo que prefiren ocuparse só da dirección artística, deixando a administración a xerencia, o cal pode xerar conflitos. Creo que un director debe asumir plenos poderes e responsabilidades. Rosario Sarmiento nos contesta que moitas veces non, por esa falla de sensibilidade en canto a certos proxectos, como falaba anteriormente. Aí habería que falar do estado no que se atopan hoxe as nosas institucións culturais, os danos provocados pola crise económica, a pandemia, a crise das fundacións e recompoñer ese mapa institucional de espazos adicados á arte, que tamén sería preciso para saber en que contexto nos movemos actualmente. Habería que facer unha revisión estratégica do que se quere facer dende as institucións. E Xosé Manuel Buxán di que considero que a figura do comisariado sí que ten esa valoración precisa, respetando o seu proxecto, a súa organización, mesmo polas institucións, penso que sempre hai un respecto, que o mellor non se dá dende outros elementos arredor do comisario. Todos estes nomes son parte da nosa historia artística dentro do comisariado, pero Galicia hoxe ten un papel tamén moi relevante en canto á posición de nomes que nos últimos anos foron ocupando diferentes espazos de relevancia, non? E tamén a partir da formación en Galicia, non? Nomes como os de Juan de Nieves, David Barro, Manuel Olveira, Iñaki Martínez Antelo, Pedro de Llano, Agarledo, Violeta Janeiro, Ángel Calvo, Chus Martínez, Manuel Segade ou Germán Labrador, ou mesmo os que estamos convocados hoxe aquí arredor desta mesa, e tantos nomes que me deixo atrás, penso que están levando un papel moi relevante dentro do mundo do comisariado, non? De feito, temos a nomes como Manuel Segade, que é o director do Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía, Chus Martínez, directora do Instituto Kunz en Basilea, ou David Barro, recentemente nomeado director do Museo de Arte Contemporáneo de Palma, non? Remato cunha serie de apuntes sobre os que reflexionar arredor do labor de comisariado, non? Penso que temos unha responsabilidade a hora de facer. Non só temos que limitarnos a unha práctica discursiva, senón que dentro desa responsabilidade tamén temos a de conformar espazos e formas de traballo consecuentes e comprometidas co que facemos, co que tentamos propoñer, non? Penso que é importante que dentro do noso traballo tamén sexamos quen de implantar dinámicas consecuentes cos temas tratados nas exposicións,
tentar mellorar e avanzar na especificidade dos contextos máis locais, promover diálogos do colectivo, como pode ser este tipo de xornadas, establecer unha serie de boas prácticas que vayan contra a precarización, salarios propios, pagos a artistas, condicións laborais, melloras de espazos expositivos, fomentar ámbitos críticos, activar libros como este de Ángel Calvo e Joan Canela ou este tipo de encontros que penso que son ben reveladores da realidade do noso sector, non? Penso que temos que tamén facer pedagogía desa función non só fora, senón tamén dentro do propio eido artístico. Como curiosidade, veño de formar parte do xurado dos premios da crítica de Galicia como coordinador da modalidade de artes plásticas e para ese premio non se podía propoñer a un comisario ou se eu quixese propoñer ao director do Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía, Manuel Segade, non o podía propoñer para ese premio porque non había un epígrafe no que xunto a pintura, a escultura, a arquitectura, a fotografía, pois houbera a labor do comisariado ou do crítico de arte. É un premio que leva 47 anos entregándose. Penso que sería tamén moi interesante convocatorias públicas de comisariados, como a que se ven de facer dende o Concello de Vigo, para dinamizar dentro dun proceso que están levando a cabo para dinamizar os diferentes espazos museísticos dependentes do Concello. Estes concursos públicos de proxectos irían contra esa precarización e as designacións directas que adoitan recaer moitas unha e outra vez nas mesmas persoas, nos mesmos nomes. Outro modelo interesante e que tamén quería traer aquí a esta conversa é a experiencia que o propio Xosé Manuel Buxán desenvolveu na Sala Alterarte do campus de Ourense durante 10 anos, baixo o nome de Estado Crítico, no cal se convocaba unha diversidade moi ampla de comisariados, a perfils moi singulares procedentes de diferentes campos, a unha gran diversidade tamén de artistas, no cal había un pago ao artista e ao propio comisario, se establecía unha serie de boas prácticas, un catálogo tamén moi ben traballado, se creaba unha colección artística, e da que o propio Buxán comenta o seguinte sobre ese proxecto, primeiro falando de que un dos seus traballos dos que se sinte máis orgulloso é como a variedade de artistas e comisarios penso que é algo moi interesante, darlle protagonismo a todo o mundo, cada un de nós é diferente e pensamos cousas distintas e que en vez de ser un asunto tan vertical que sexa algo máis horizontal, que haxa diversidade de miradas e opinión sobre a arte. Os propios museos penso que deberían facer ese tipo de convites a xentes e comisarios diversos. Eles teñen esa posibilidade, pero non a chegan a fomentar. Hai que ir co proxecto na man e se interesa nun sitio ou noutro, ben, pero penso que a outra opción sería máis xenerosa coa contorna. En definitiva, no comisariado, os misterios sempre os haberá, pero oxalá sexan menos os desvelos. Moitas grazas. Alguna pregunta? Ou logo, se queredes no... Eu penso que igual aproveitando, porque logo hai varias voces, entón igual se queren facer alguna pregunta, alguna reflexión, porque ademais asustaches o tempo... Escrupulosamente. Sí. Se queres facer alguna pregunta ou facer alguna reflexión en torno a este pequeno recorrido tan interesante que fixo Ramón. Paulo. Ahora vamos a empezar para a transmisión no stream. Ramón, muito obrigada pela intervenção. Só dar nota que, para o caso, o Ulrich tem também um livro muito interessante sobre curadoria. É um curador suíço
que dirige as St. Martin's Galleries em Londres, tem também um livro muito interessante sobre curadoria. Há muito pouca coisa, de facto. Ele é um dos que tem publicado já uns 2 trabalhos. Há também um livro em Portugal de uns curadores que são a Sara e André, que se chama Breve História da Curadoria, e também é um livro de entrevistas a vários curadores ou comissários. E nesse livro da Sara e André, e é uma pergunta interessante que não abordaste, mas que deixava no ar. Esse livro, eles fazem uma divisão entre as várias áreas de formação das quais vêm os comissários. Um grupo que vem da história da arte, um grupo que é um grupo dos mais antigos. Depois há um outro grupo que vem da filosofia, das ciências da comunicação, que tem uma outra abordagem. E depois há um outro grupo de curadores, eles agrupam em 3 grupos, que são os artistas e arquitetos, ou seja, que não exercem prática artística ou arquitetura e que são curadores. Eles fazem essa distinção. Isso também nos dá diferenças na forma de abordar o comissariado, não é? Portanto, cada grupo tem as suas formas de abordagem. Outra coisa interessante, acho que este trabalho tem que ser feito de uma forma integrada, não é? Porque a história da arte contemporânea não se faz sem a história da curadoria ou do comissariado, não é? O pai do comissariado, o Harald Sisman, começou a fazer isto nos anos 60 na Suíça também, e há também um conjunto de livros publicados pelo Getty Institute sobre todo o seu trabalho. Ele foi o primeiro curador a apresentar nomes como o Joseph Beuys ou o Richard Serra. Foi ele que os lançou quando eram jovens. Há alguns trabalhos já feitos, mas acho que era muito importante que, de uma forma localizada, regionalmente, localmente, façamos este trabalho para, no fundo, termos uma história mais integrada. E acho que o trabalho que apresentas hoje é muito interessante. Por isso, eu queria só deixar estas notas sobre outros estudos e outros trabalhos que já se estão também a fazer. Bueno, moito obrigado. É certo, é dicir, estamos falando de que noutros contextos artísticos sí que hai moita máis reflexión sobre o traballo do comisariado, non? Aquí é realmente complicado atopar pois, manuais que un pouco fagan algún tipo de sistematización, que tamén entendo que sería moi complicada precisamente por esa diversidade de axentes e de formacións nos que se acaba recaendo logo no comisariado, non? Pero sí que é unha cuestión, penso que pendente do comisariado no noso Estado, pois tentar refletir de alguna maneira, máis aló das entrevistas, que as entrevistas evidentemente nesta práctica tan baseada na experiencia do comisariado, pois a entrevista evidentemente penso que é un primeiro paso que te pon moitas claves diante, pero logo sí que habería nun segundo chanzo ter que propoñer algunha reflexión máis consistente ou máis sólida que servise para, bueno, pois para ver realmente como hai que traballar un comisariado. A mí me gustaría facer un comentario tamén. Non é ninguna reflexión moi profunda, nem moito menos. Isto impome un pouco isto do micrófono. Chamou a atención cando comentaste como se ensina o comisariado nas facultades. Non se ensina, desde a miña experiencia personal, como parte da última promoción do máster de Xestión do Patrimonio Artístico, Arquitectónico, etc. na USC, nunca nos deron as ferramentas necesarias para abordar realmente a profesión de ser comisario. Sí que é certo que na carreira se comenta teóricamente en que consiste en crear o relato e acercalo ao público, pero eu cheguei aquí, a día de hoxe, pensando, espero que me ensinen como realmente me vou acercar a un artista e dicirlle, vamos a facer un proxecto, porque non se nos ofrece esas ferramentas no ámbito académico. E iso todo, chamou a atención que a ti te dixeran en algún momento que efectivamente, sí, se tú vas a clase, se tú sacas este máster ou este grado, que realmente vas a aprender como se desempeña esta profesión. Non tanto aprender, pero sí como que pero evidentemente eu tamén xa me imaginaba que
que como nos plans de estudio, pois será algo evidentemente casi secundario e do último que se fai. Bueno, polo menos, non polo menos, que é bastante triste que dende que eu formo parte da primeira promoción desa que falábamos do plan novo de estudios, non? E quitando na asignatura de arte contemporáneo que daba Marisa Sobrino, e que, bueno, tampouco lembro que se fixera moito fincapé no comisariado, si que era moito máis no estudio de obra, de autores, pero o tema do comisariado si que era algo do que eu non recordo que se falara. Si que había unha cousa boa, era que nos sacaba das aulas, eu recordo ir de visita a Galería 30, creo que foramos tamén ao CEGAC en varias ocasións, non? Pero máis alá de eso, visitas puntuais, nada sistematizado en absoluto. Por eso, quixen un pouco contactar con xente dedicada ao campo da formación para ver se iso había un pouco avanzado, había tal, pero, bueno, evidente que nunha carreira de 4 anos no contexto actual, pois dúas asignaturas en as que se fale seguramente así cunha definición e pouco máis, pois no contexto actual é realmente pobre, non? Compartíamos así varias reflexións e agradecer ese apunte porque, claro, poucas veces neste tipo de foros atopamos persoas moi novas que ainda estades estudiando ou acabades xusto de estudar e realmente esa conexión con esas novas xeracións que se están formando é necesaria. Baixo o meu punto de vista, penso que nas universidades, podémoslo tocar despois da parte tamén da mesa, todavía hai unha desconexión co terreo profesional moi grande e realmente nunha profesión tan incipiente, con perfis tan distintos que moitos deses perfis se traballan coa experiencia diaria, necesitaríamos de máis profesionais convidados ao ámbito universitario para que contasen as súas experiencias, porque realmente tampouco hai unha forma teórica única de explicar como se fai o comisariado, realmente é algo moi intuitivo e ten que ver coas diferentes olladas. Eu fixen o máster que xa desapareceu de Museoloxía Crítica e Arte Contemporánea que se facía entre o CEGAC e a USC, aínda que non estaba realmente enfocado ao comisariado, pero si se tocaba en algún punto con profesionais, o feito de que se fixese con profesionais, para min, para despois decantarme por ser comisaria e no seu momento galerista, foi un pouco por o coñecemento transmitido por esas persoas. Penso que a única forma é escoitar, coñecer, conversar con persoas que se dedican a esa práctica. Hola, boas. Hola. Bueno, continuando un pouco a liña aquí da compañeira, eu tamén formo parte dunha das últimas promocións da facultade. Nada, eu quería, bueno, con respecto á formación en comisariado, aí non podo falar porque eu, por exemplo, non collín esa asignatura optativa. Sí que é verdade que bueno, con respecto ao currículo formativo da Facultade de Belas Artes e o que acaba de comentar Paula, necesitamos actualizalo e conectalo coa realidade profesional. E a min gustaríame preguntar, un pouco pregunta aberta, claro, comentabas que algunha das cuestións que mencionaban, non recordo se era Miguel Anxo Fernández Cid, non sei se pronunciei ben o nombre, e outros, que había como un descoñecemento por parte dos artistas sobre a labor do comisario, non? Da persoa comisaria. A min gustaríame preguntar como podemos tender esa ponte entre, precisamente, non, entre as artistas e as persoas que se dedican ao comisariado, porque dende a miña posición como persoa artista non sei como chegar ata unha persoa que se dedica ao comisariado, non sei se hai como algún tipo de plataforma na que podernos poñer en contacto e crear como esos relatos que necesitamos para a produción contemporánea, en colaboración. Entón, se
pois eso, se alguén coñece algo ao respecto ou algunha proposta ou algo así, eu estaría encantada. Pois evidentemente é outra das carencias do propio sistema, é dicir, como hai ou se facían antes, non sei se siguen facendo pois guías de artistas de Galicia, pois o tema do comisariado é esa especie un tanto difusa entre artistas, institucións, entón pois seguimos un pouco tirando do mesmo, de coñecidos, de amizades, de contactos entre a xente, que alguén pois un pouco pois te diga, pois esta persoa en función do que ti faz ou do contexto no que traballes, pois pode ser máis axeitada para facer un comisariado ou así, pero da outra maneira non hai, digamos, polo menos eu non a coñezo, unha guía de comisarios. Quería preguntar, porque bueno, aquí se citó a Harald Seaman, ¿no?, como un poco el comienzo como del comisariado, un poco el moderno, ¿no?, por llamarlo de alguna manera. Y un poco yo quería preguntarte, porque antes, un poco esa labor, claro, antes de él se hicieron pues exposiciones muy importantes en el MoMA, estaban, bueno, exposiciones de Duchamp, de mucha gente, ¿no? Y que todo eso, esas exposiciones de alguna manera, que eran los teóricos un poco del arte, quienes pues llevaban a cabo un poco lo que era la exposición, lo que era un poco toda la teoría, marchands, galeristas, un poco quién era antes de lo que entendemos ahora por el comisario, ¿no?, contemporáneo, un poco quién tenía esa labor. Bueno, yo creo que evidentemente la figura existía, lo que pasa es que a lo mejor no tendría como esa denominación, pero está claro que alguna persona tendría que coordinar ou sistematizar a exposición que tivera lugar nese centro expositivo, non? Supoño que tamén dende a propia dirección dos museos tamén se levarían a cabo ese tipo de traballos, o que seguramente ata Seaman o que non se faría sería a reflexión sobre o traballo, non? Que penso que o que cambia un pouco o paradigma, o que nos sitúa nalgo ao que deberíamos tamén nós agora tentar chegar, non? Un pouco tentar facer algún tipo de sistematización do traballo, das necesidades, das posibilidades. Entón, penso que eso sí que o mellor no noso contexto sí que é algo que aínda está pendente, non? Bueno, pois deixo o espazo á mesa redonda. Moitas grazas de novo.